Aquí sí que temos xa campeón, hai que felicitar Gustavo Varela a Sociedade Deportiva Compostela, que se fai con título esta temporada. Ademais, un dos mellores campeóns de todos os tempos na terceira división, a falta dunha xornada ten 86 puntos, uns números realmente impresionantes, ten o Barcelona ten 87, hai que lembrar na mesma, a mesma altura. Bueno, o Compostela, Luis Santiago, que foi campeón porque... Bueno, creo que o proxecto do Compos xa desde o ano pasado tivo moi claro, pois tanto Iago Iglesias como Rodrigo Vega de axudante, a onde querían ir, pegaron un paso previo e a partir desde aí medraron, non? Para min, penso que tiña mellor plantillo o Bergantiños, quizá fose un pouco máis irregular, e a partir desde aí, pois, como ti ben dís, non? Un xusto campeón que sempre manexar moitísimos rexistros e que ademais ten que situar a cidade de Santiago pois, onde merece, que non é outra categoría que unha máis, polo menos. Con futbolistas de moita proxección, con futbolistas ademais con xa digo, con diversos rexistros, bueno, futbolistas moi interesantes, non? Necesitaba empatar no campo do Arenteiro, conseguiu a victoria grazas a este gol de Robert. Non sabemos se o que quería facer Alex Ares era tirar ou centrar. Tiro. Seguro, sí. Seguro. Botoulle mal aí a última hora. Sí, seguro. E acabou convertíndose o toupo que fai. Nun centro medido para que Robert marcase un gol que xa está na historia do Compostela.